Marea entende que hai unha pregunta importante que facerse neste momento e é como está Galicia hoxe. Galicia hoxe está paralizada porque hai unha folga de transporte. Hai unha folga de transporte porque o plan de Feijóo para o medio rural era a súa incomunicación e o peche inminente de empresas pequenas e medianas do sector, polo tanto un prexuízo para todo o entramado non solamente social, senón tamén económico do medio rural. Como está Galicia hoxe? Con centros de ensino que pechan, negándose dereitos fundamentais aos nenos e nenas e preparalos para o seu futuro. Como está Galicia hoxe? Pois, sen unha infraestructura esencial para todo o eixo atlántico e para a vertebración económica do país como a AP9, camiño da súa transferencia e camiño da súa recuperación para o público. Así está Galicia hoxe. E isto por que sucede? Pois porque Feijóo non está a solucionar os problemas que ten Galicia. Os problemas persisten no tempo pola ineficacia dun goberno presidido por unha persoa que solamente se ocupa da súa propia carreira política. Existe unha verdadeira parálise porque o goberno parece que, como xa chegou o mes de xullo, colleu as vacacións antes de tempo, só que nos parece que leva de vacacións desde o propio momento en que empezou a gobernar. É sorprendente que un goberno con maioría absoluta sexa un goberno tan caótico, con tan pouco peso político e sin ningún proxecto político para o noso país. Parecía increíble, pero vimos, ou estamos vendo, como se pasa dunha maioría absoluta a un desgoberno absoluto. De que lle serve a Galicia a maioría absoluta do Partido Popular? De que lle serve? A que nos beneficia aos galegos e as galegas de Galicia para fora a única maioría absoluta do Partido Popular dentro do Estado? Para que os orzamentos teñan un trato xusto con Galicia? Xa vimos que non, os orzamentos do Estado. Para que se cumpla cos plazos comprometidos nas infraestructuras que construe o Estado? Xa vimos que non. Para que se respete a vontade política da unanimidade do Parlamento de Galicia? Xa vemos que non. O ninguneo que está sendo sometido Núñez Feijóo produce sonroxo e produce vergonza allea, desde o punto de vista de que alguén que ten a única maioría absoluta do Estado non é capaz de facerse valer dentro do propio Partido Popular. Pero hai algo máis preocupante que iso, e é que esa posición era a posición que levaba o respaldo unánime do Parlamento galego. Polo tanto, hai un ninguneo completo a vontade de todo o país con relación a un tema como era o da AP9. Polo tanto, unha de dúas, o Feijóo é cómplice desta situación ou non é máis que un espantallo político do Partido Popular, reducido a moito menos que un subdelegado do goberno. Nulo peso político, sorprende na única maioría absoluta do Estado. E isto non é solamente de Galicia para fora, é tamén de Galicia para dentro. Existen dos conflitos importantes no transporte, con un plan que pretende incomunicar o medio rural e que fai que todo o mundo se levante, e xa é difícil concertar os acordos da patronal e dos sindicatos e dos usuarios. E todo o mundo está en contra desta situación. Un conflito que tamén se produce no ensino, con ese empeño en pecharlle o futuro á mocidade. Porque pechar escolas é pechar o futuro á mocidade. Para que serve a maioría absoluta? Pois para infundir unha soberbia a un goberno que despois é incapaz de gobernar. É incapaz de xestionar os problemas xerais do seu país. Parece que a maioría absoluta lles pon unha venda que lles impide entender que é o que pasa na realidade. Existe unha Galicia dentro da cabeza do Partido Popular e despois existe a Galicia real. E é esa Galicia real a que ten uns problemas que o Partido Popular non está solucionando e que nin o presidente nin ningún dos seus conselleiros está solucionando. É un goberno caótico e un goberno que está neste momento paralizado pola realidade. Feijóo é incapaz de xestionar os problemas xerais de Galicia. E fronte a isto, que? Pois fronte a isto, un programa alternativo que formula En Marea tanto no Parlamento como na rúa. Vimos de presentar a semana pasada, despois da reunión cas AMPAs de toda a provincia de Lugo, e levaremos ao Parlamento esta semana unha proposta de plan de ensino rural que se ocupa do ensino, que se ocupa da garantía de dereitos, que se ocupa do transporte, en definitiva, de vertebrar o territorio. E, ademais, En Marea ten tamén unha proposta política con relación á AP9, que era, en primeiro lugar, pedir a transferencia e, en segundo lugar, pedir a súa recuperación para o público. A nós non nos abonda con trasladar a titularidade á Xunta de Galicia. Nós o que queremos é recuperar a infraestructura e poñela a servicio de toda a xente.
En definitiva, temos un plan de goberno para Galicia e para as súas maiorías sociais. Temos unha alternativa seria e responsable fronte a un desgoberno e a unha ineficacia do Partido Popular, unha maioría absoluta convertida nun desgoberno absoluto.